Hola. Bos días, Mar, que Veño tal? de Bibliofogar, xa sabes. Ok. Que tal? Todo ben. Gostaron moito estos libros? Mira, contoche. Contame. A ver, As aventuras do Quijote tuvo bastante aceptación porque xa coñecían o autor. Que tal o de letra grande, ben? Sí, estaba en este tipo de letra porque, claro, eles teñen problemas de visión Claro, e perfecto. prefiren letra grande. Mira, despois este moi interesante Home, que ten consellos sobre algunhas receitas de curativas, de ervas. sí. Pois xa verás o que te traigo aquí. E os de podas e insertos tamén tiveron bastante aceptación porque aquí hai moita xente que vive no rural Que facían, e siguen facendo isto. poda e teñen coñecemento do tema. Fenomenal. Entón, nesta línea iría bastante ben. As fábulas xa temos o éxito, sabemos que é éxito asegurado. As fábulas de sempre, sí, siguen, podemos seguir en esta línea, traendo máis. Sí, teño aquí máis. Os seguintes. Os poemas de Gloria Fortes Sí. tamén está moi ben porque teñen ilustracións, é unha forma nova de lectura, non? A poesía. Ya chegardes a Sí. poesía. Que ben. E as adivinanzas Adiviñan ou non adiviñan? adiviñan e foron entretidas porque teñen unha connotación didáctica, non? O tema Que de ben. descubrir, adiviñar, é máis participativo que unha simple lectura. Sí, perfecto. Pois mira, na liña contocho que temos desta vez. Deixa aí que xa os collo despois. Vamos a ver, falabasme de que lles gustaban os de La Farmacia Verde. Ah, estupendo. Cultivo de pequenos frutos en el huerto ecológico. Trouxemos máis de adiviñas, tamén moi práctico, co dibuixo. Isto está funcionando mal, moi ben. Perfecto. Os de letra grande, Romeo e Julieta, que son os moi amorosos. Moi ben, De fácil lectura. Trouxemos do Castelo de Soutomaior, esta vez nos viñemos pola historia da zona. Os acercamos ao patrimonio local. E María Isto tamén Viñals. É interesante. E logo os dous seguintes das Outros fábulas. de fábulas. Ben? Pois estupendo, Mar. Eu penso que cada vez vamos enriquecendo un poquinho máis a temática, non? Perfecto. Aportando novas lecturas. Sí, novas ideas e así. Sí. A próxima vez sí que lembro de traerte poesía, que hoxe non... Trouxemos dous de Soutomaior, pero non trouxemos nada de poesía, así entón tamén vamos variamos variando. un poquinho. Estupendo. Vale, se vos queredes máis, e xa temos outros exemplares, que me dixeches que aumentábamos a producción. Bueno, vamos viendo según eles van... Sí, van pedindo Exactamente. e van escollendo. Exactamente. Moi ben. Bueno, Mar, Pois nada, gracias. collo estos, deixo aí, vale? Cambiamos. Me llevo al Quijote comigo. E ata dentro de 15 días. Veña, Mar. Chao, grazas. Cada día é unha experiencia igual, pero bueno, polo de agora queremos aumentar para que se sean moitas máis experiencias. Ben, porque biches que o resultado do que entregamos e deixamos, dos exemplares, o ser consensuados entre as dúas, pois eso, sempre son éxito, e non sei, nesa liña que sigamos cara adiante. Mira, a semana pasada, escollendo así os libros, vin un que... non me lembro agora, hai un conto... Non me lembro agora do título, pero eso, que é un conto que lle dixen a Nuria que tiñamos que preparar xuntas, porque para contar, é un conto motor que se chama, é para contar e que eles interactúen movéndose. Entón, para esa franxa de idade é boísimo, porque eso, están coa cousa de que lles estás contando, pero a veces están participando do conto cun movimento que a eles les ven moi ben, claro. Entón, iso, que dentro de que o noso sexa deixar os libros e recoller, pois que sí que se poden preparar cousas conxuntamente. No momento que poidamos entrar sin restriccións nin protocolos excesivos. Moi ben, mira, temos bo tempo, a aceptación dos exemplares no centro de día foi moi boa e os outros que lle deixamos gustaronlle, entón fantástico e magnífico e por moitas máis así.